Continuamos con outras actividades novas deste ano. Na man de Pilar Fernández, todos os xoves temos actividade de patronaxe. Por lo tanto, chegamos aquí, Alejandra, para mostrar todas as nosas creacións deste curso. Arrancamos o curso colaborando co grupo de baile nun proxecto que nos fixo moita ilusión. O desfile do sábado de Entroida. Contanos, Alejandra, como viviste aquí. Pois, sin dúbida, un auténtico reto, porque non esperaba que algo feito por nós acabara sendo tan bonito, pero a monitora e as rapazas de baile... Pégate el micro, Ale. Tiñan plena confianza en nós. Agora, sube Fina para mosarvos o resultado final. Ese sábado de Entroida. O deseño está inspirado nos cabaliños dos carroseis e a capa representa a súa carpa. Foron moitas horas de traballo xuntas. Nós facendo a roupa e elas con Rosa, a nosa raíña da silicona, rematando os maravillosos gorros. Fixeron que o traballo pasara a ser moi divertido e con moitas risas, pero sin cena nin copas. Agora nos vamos a ver os preciosos corsés que lles preparamos. Moitas grazas pola vosa paciencia e por poñervos a nosa disposición con tanta facilidade. E xa, para rematar, imos a mosarvos outros dos traxes diseñados e confeccionados por nós. Suben agora Nuria e Mati lucindo os seus vestidos de graduación. Ambas as pero vendo o resultado final non diredes que non están espectaculares.